Hoxe chega ao Saúde e Terra Laura Romero, compañeira e amiga e, sobre todo, artista. Pintura, ilustración, deseño e música son as súas paixóns. Autora do proxecto Músicas Galegas Ilustradas, coa que obtivo un premio Martín Kodak dos músicos ao vivo neste 2021. Gañadora dunha edición do Compostela Ilustrada e autora de varios libros ilustrados. Compaxina estas facetas coa de baixista en Cenzar e MJ Pérez. Aínda que se define como pesimista por natureza, é tamén inquieta, creadora e activista que reivindica o papel das mulleres na música e noutros ámbitos. Hoxe coñecemos máis esta artista emerxente nunha nova edición do Saúde e Terra. Con todas vós, Laura Romero. Estou nun momento onde xa atopei un estilo que me define na ilustración e que me gusta moito e que pois o paso moi ben facendo ese estilo. Tamén o paso moi ben debuxando, estou volvendo a retomar o urban sketching como facía antes de empezar co Ferreñas, que foi cando tiven que parar un pouco. E o tema da pintura é a grande olvidada ahora mesmo. Tiña pensado volver a retomar, a coller os pincéis para non olvidarme do que facía antes, pero obviamente cando os retome vou facer outro tipo de cousas que non facía antes. Entón, pois, esa é a grande incógnita, non sei como pinto agora mesmo. Como música, sigo tocando baixo en Cenzar, toco tamén o baixo con MJ Pérez, unha cantautora de Arzúa, e xa está, non tampouco me dá moito máis tempo para facer cousas musicalmente. Entendo que son unha persona moi pesimista, eso quere dicir non que sempre o vexa negro, pero que me custa máis traballo pensar de maneira positiva. O sea, que a miña tendencia sempre é a pensar en negativo. Pero dentro deso vou intentar seguir dedicándome ao que me dedico, porque o problema que temos, pois, xente que nos dedicamos a cousas que nos gustan tanto é que non nos vemos facendo outro tipo de cousas. Ese é o problema, polo menos o que eu teño. Non me vexo facendo outro tipo de cousas, tampouco sei facer outras cousas. Entón, bueno, vou intentar tirando por aquí, pero non só pola estabilidade económica. Momento a canción dos povos en nos a solidariedade. Alleto é lanza ancestral de indígena anterro perante o feudal, onde o foncino é espada guerreira frente á depredación do capital, do capital, do capital, do capital. O capital, o capital. Empezo a tocar, é a primeira vez que toco por toda Galicia, que teño esa oportunidade, e vexo que hai moi pouquiñas mulleres que eu me vou atopando nos festivais. Entón é cando empezo a investigar para ver que pasa, e cantas hai, e quen son, e onde están. E aí é cando me dou conta de que sí, o sea, de memoria, pois apuntas 30, pero desas 30 vas buscando información e vas atopando outras 30 e outras 60. Entón, pois contemporáneas, levo ilustrado máis de 200 músicas, o sea que músicas hai, o que pasa que agora mesmo, ou polo menos os 2 últimos anos, nos festivais, era toda unha odisea chegar ao 10% de músicas nos festivais galegos. Ese é o problema. As hai, pero que hai moi poucos festivais que pasen dese 10%
de participación de músicas nos escenarios. Si, eu atopo de todos os estilos. Aí eu fago a diferencia entre estilos e instrumentos, porque eu son moi consciente de que toco un instrumento que sempre foi moi masculinizado históricamente, e que hai moitas menos pois baixistas ou baterías tamén, pódese dicir. Sei de xente que quere facer un grupo de mulleres e que non atopa ou que lle custa moito atopar baterías ou baixistas, son instrumentos como moi masculinizados. Entón, agora mesmo en Galicia, proxectos musicais femeninos ou con participación femenina hai de todo, de todos os estilos, incluso os que menos podas imaginar. Non sei, sempre imos o rock, o blues, o tradicional, pero hai outros grupos, o sea, outros estilos que, polo menos eu, polo que me movo, pois non os controlaba tanto, non? Hai pouquiño coñecín un grupo que se chama Viva Dupont, que é un dúo, un músico e unha música, e fan piano, pero moi contemporáneo. Vou poñer o exemplo de Jai Pau, porque gústame moito o seu estilo e non coñecía ningún proxecto parecido. Lémbrame moito a un grupo que me gusta moito, que non son galegos, que se chama Iseo Ando do Sound. E cando coñecín a existencia do proxecto de Jai Pau, pois dixen, ostras, pois isto é moi parecido a esta xente e son de aquí, non? É como que hai, o que digo, hai de todo, pero está como máis desperdigado, non sei como dicilo. Está Flow do Toxo, en colaboración coas Brasica Rapa, tamén están as Tim Parrantela, que son un exemplo de charanga femenina, pero despois tamén hai outra xente que, aínda que non está nun grupo íntegramente feminino, pois me chama moito a atención. Por exemplo, está a Diva Satánica, que de Coruña, aínda que está por todo o mundo, e agora mesmo é a que lidera o grupo Nervosa, son coñecidas a nivel mundial, é un grupo moi potente. Voume ir a Lugo e vou falar de Alicia, de Barbarian Prophecies, que é unha muller que canta en gutural, moi potente, moi curioso de ver, que aquí tampouco hai tantísimos exemplos como Alicia, e que máis se me ocurren. A Bela Saina, sempre falo delas porque é un dos grupos que máis me gustan dese estilo. Esta Noada e Cuarta Xusta, que son dos grupos con moita presencia femenina e moi novos, que fan rock and roll e que con exemplo de que o rock feito por mulleres pois sigue estando aí. Ademais que a baixista de Nuada, Elena, tamén rapea, tamén pois comparte os seus vídeos pois en YouTube, o sea que tamén fai de todo un pouco. Esta Nuada e Cuarta Xusta, que son dos grupos con moita presencia femenina e moi novos, que fan rock and roll e que con exemplo de que o rock feito por mulleres pois sigue estando aí, que tamén existen mulleres DJs, tamén hai mulleres facendo punk, un dos grupos, bueno, que non é de punk, que de nois de aquí de Galicia que máis me gustan son Bala, que son dúas, realmente fan un ruido como se foran 20. Tamén me gusta moito Grima, que está por aí Laura, creo que tocando o baixo. Bueno, que toca de todo, toca guitarra, toca baixo. Creo que en Grima toca o baixo, pero tamén ten un grupo que son 3 mulleres, que se chama Fall, escrito Faul, e son tamén a caña, son baixo, guitarra e batería. E a escena galega en galego, creo que está, gracias a internet e gracias a que todos temos datos no móvil e todo moi rápido, pois eu creo que está nun momento pois que nunca antes estivera, non? Porque hai como moitos proxectos, hai moitos estilos, hai xente que pode facer música dentro da súa casa, pero tamén é verdad que non está ben visibilizado nos medios que hai aquí, na televisión pública, na radio. Tampouco tendemos moito a exportar, non saímos moito para fora, e non é por o idioma, non é por eso, algo pasa que nos quedamos como estancados aquí,
Iso é a miña parte negativa da escena musical galega. Abrazadas como amigas, Buscando compañía fora do río saio e penso en querería respirar dun líquido tan denso. Atopo e coloco un novo fío no contexto. Tiras e tiras ata que quebra por tenso. Nunca choveu, que non escampara, nunca choveu. Follada, trebomba, rufada, chaparrón, orba, llama, chumbisca, rollo da ventisca. Que non sei que faz aquí, se non perdiches nada. Corre, corre, fuxe de aquí, escapa. Non quero máis ruido, non quero barullo, que me mermo, que me perdo, que me busco, tempo que me mergullo na música que sento, que collo, que sembro, que peño, que fuxo. Como veránse en septembros que se lembro lo que quero olvidar, non me olvido do que non quero lembrar. Colleita propia que non lambrusco, as frases que escupo, que esculpo dun duro pedrusco, non se deixa labrar. Eu nazo en Alicante no ano 1991. A miña nai é galega, meu pai é de Barcelona. Con 8 anos deciden vir para Galicia. Entón eu estou en Galicia desde os 8 anos, aínda que teño moito apego á miña familia de Barcelona. Pode que a primeira experiencia con música en directo que lembro era aquí xa en Galicia, co tema das orquestas, que eso era unha cousa que ali non pasaba. Que aquí había moito interese por ir ver a orquesta o día da festa. Que pasa? Que a mí non me gustaba. Eu, sempre tiña frío, porque viña dun clima mediterráneo, e sempre tiña frío, eu non quería ir nunca ás festas, nunca, jamás. Pasaba que eu, sí, iba a ver as orquestas, pero un pouco obligada, a mí non me gustaba. E cando fun medrando, vin que tampouco tiña moito interés por ese tipo de música. Entón sí que fun un pouco extraña, un pouco rara por eso, ¿no? Porque mentras a maioría dos nenos e as nenas querían que chegara o día da festa para ir ver a orquesta e para ir trolear por aí, eu pois estaba máis tranquila na miña casa, sen pasar frío e sen escoitar unha música a todo volumen que a mí non me gustaba. De feito, houve unha temporada de cando era pequena que me dicían, eu o creía, que non me gustaba a música. Entón, eu pois tiven aí unha época na que eu estaba convencida de que non me gustaba a música. Ata os 15 anos que me apuntei a clases de guitarra clásica. Un dos meus tíos de Barcelona tocaba a guitarra clásica. E toca. En plan casero, pero toca, iban cos seus amigos e collían unha guitarra. Esa era a única referencia que eu tiña de música en directo. Na miña casa nunca foron de poñer moita música, de feito non, a miña vena roqueira non me ven por aí para absolutamente nada. Eu creo que foi un pouco de casualidade, porque como era un pouco extraña ao non querer ir a ver as orquestas, e aparte eu xa empezara a coller o baixo con 15, 16 anos, pois a miña vena roqueira foi medrando por aí
pero non por influencia de meus pais, nin siquiera polo meu tío, que tampouco escoita rock. Foi unha cousa un pouco sin querer. E soñei, a caixiña de música, e non a de Lola, unha baralla no dedo, sempre le dei. Na que xogaba, eu era unha nena moi tranquila, e un pouco rara, e sempre me deu esa sensación de que son moi rara, e que era moi rara porque eu estaba moito máis tranquila debuxando na miña casa. Sí que tiña amigos e xogábamos, pero a min o que máis me gustaba era debuxar, e que me regalaran rotuladores e ceras, e gustaban moito os libros, lembro. Lembrome que vía moito La Bella e la Bestia, porque a protagonista encantaba ler, non? Era, bueno, era das que máis lían, a que sempre pedía libros polo Nadal. Bueno, aí teño un recordo dos libros da miña infancia, que estaban ilustrados por Pilarín Vallés. É o meu primeiro recordo de ilustradora, non? De esa muller que ilustraba a meirande parte dos libros cos que os nenos, bueno, nos países cataláns aprendemos a ler, non? Aquí non é tan coñecida a Pilarín, que agora é unha señora de 80 anos, a sigo en Instagram e a vexo aí ilustrando, digo, eu quero ser como a ela tamén. De pequena estaba obsesionada polos libros e polos debuxos. Me gustaba moito a pintura, o que pasa que non dicía que quería ser artista, porque tampouco tiña moi claro de que iso fora unha profesión. Ese era o problema. A min gustábame moito a historia, bueno, un poquinho máis de maior, e quería ser arqueóloga. Tiña etapas que decía que quería ser arqueóloga, pero a arqueoloxía sí que había como un traballo, e a ilustración ou a arte en xeral non o tiña tan claro. O sea, ninguén me dixera que había xente que se dedicaba a debuxar nos libros e que eso fora unha profesión. O único que tive moi claro dende sempre foi que dende que descubrín que existía o bacharelato artístico, pois que foi que quería estudiar bacharelato artístico e estudiar Belas Artes. Entón, bueno, pois formeime en Belas Artes, tamén fixen un máster sobre arte contemporánea, e tiña pensado facer unha tese doutoral sobre pintura contemporánea. O que pasa que non me pillaron para facer a tese, e bueno, os plans aí... Bueno, foi a primeira vez que tiven a sensación de non saber que facer ca miña vida, entón tiven unha época de baixón moi grande. Entón sempre tiña a pintura aí, e a cousa cambiou cando, despois do máster, non me colleron para facer esa tese sobre pintura contemporánea. Despois dunha temporada algo longa de baixón, chegou a ilustración de casualidade, que, bueno, eu xa estaba aquí tocando en Cenzar, e foi cando Paco me propuxo ilustrar o seu primeiro libro disco de proxecto en solitario, que era o de Pacolas. O sea que hai moi pouquiño tempo que son ilustradora, realmente, dende o 2017. Betume vendas, pirámides egipcias chantadas nas áreas. Betume vendas, pirámides egipcias chantadas nas áreas. A Ramsés, cheiranlle os pés. A Ramsés, cheiranlle os pés. Unha vez que acabei o máster, me volvín a Ordes. Eu traballaba nun bar, cando non estaba traballando no bar, o que facía era pintar o bar Orellas. Xa quedábamos aí, cando eu estaba estudiando en Salamanca, quedábamos sempre no Orellas. Eu acabei traballando aí de casualidade tamén. Sí, pero bueno, sobre todo pintaba antes, durante o máster. Tiña moitas ganas de pintar e de experimentar. Eu tiña moi claro que me gustaba a pintura figurativa, que hai moitos que o consideran que está un pouco pasado de moda, pero non estou de acordo para nada. De feito, Miralita Cabellut, que é unha das pintoras artistas máis recoñecidas a nivel mundial, e pinta figurativo.
Entón, bueno, eu pintaba moito o corpo humano, como non tiña modelos, o que facía era pintábame a min, pero moito era como un exercicio de estilo, como un entrenamento, pero non tiña pensado facer exposicións, non había grandes pretensións aí detrás, eso é así, o sea, simplemente pois me interesaba saber pintar, pois para despois, pois non sei, pois non había pretensión ningunha. Intentar non olvidarme de todo o que aprendera na carreira e a poder ser gañar máis coñecementos. Eu xa tocaba nun grupo en Salamanca, o cuarto ano de carreira a metade, entrei nunha banda que xa estaba formada, que se chamaba The Coicois, que agora volven en Madrid, que as tres volveronse a reunir en Madrid. Daquela, bueno, pois estábamos 4 mulleres e un home. Claro, cando acabou o quinto, o grupo, pois, separouse, ou bueno, quedaronse en baixista, creo que tamén sen batería. Elena ao pouco tempo marchou a Madrid, entón o grupo quedou aquí. Aí, cando volvín outra vez a Ordes, entrei noutro grupo, pero tampouco tiñamos ni moitos concertos, non había tampouco grandes pretensións nese grupo. Quedamos en batería enseguida, non conseguimos batería. E, bueno, a cousa estancouse aí, eu tamén me estanquei, non polo grupo, obviamente, pero, bueno, estanqueime coa pintura, coa música, estanqueime con todo, e foi aí cando empezou o baixón, e, claro, cando estás tan de baixón durante tanto tempo, empezas tamén a crearte uns bucles, empezas a arrepentirte de algo que tiñas tan claro, non? De facer belas artes, ese tipo de cousas, pero eu sabía, o sea, aí seguía sin pensar na ilustración como profesión, porque eu nunca me formara como ilustradora, e simplemente, pois nada, pois me deixei ir, simplemente pois me dedicaba a traballar no bar cando me tocaba e iba para casa e xa está, non facía nada máis. Agora co tempo que pasou polo medio, aí é cando me decatei de que eu se non estou facendo algo que me guste, pois me derrumbo basicamente. Entón sempre teño que estar facendo algo que a mí me guste e que eu considere que aporto, porque senón non ten moito sentido que faga nada. Eso foi un momento chungo. E daquela, Laura, empezas a tocar en Cenzar. E aí que pasa? Sí, e de repente... Contabas antes, porque a raíz deso, pois, bueno, empezas a tocar de novo. E Paco tamén, bueno, daches a opción a facer un traballo, e aí empeza un pouco toda a tua historia de ilustrador e tal e tal. Bueno, contame un pouco como foi todo, como foi iso. Bueno, pois eu estaba aí no meu baixón, tampouco pensaba moito en intentar solucionalo porque estás tan en la mierda que dache un pouco igual todo. O único que intentaba era pensar en que terei que buscar outro traballo noutro bar porque que vou traballar eu, que non sei facer nada máis. Entón de repente pois chega a mensaxe de Cenzar, que eu pensaba que era de coña, estiven a punto de non contestar. De repente un día pois o señor Bocixa Rei me agrega a Facebook e me manda unha mensaxe e me di que están buscando baixista provisional e que se quería facer unha proviña con eles. Eu estiven a punto de non contestar porque realmente pensaba que era de coña. Sí, de verdad que pensaba que me estaban vacilando, digo, esto no puede ser serio.
Pero bueno, fixen a proba e despois en 15 días xa era baixista de Cenzar. Me mandaron facer 4 temas. Un tema o levaba non mal preparado, senón que confundín o título e preparei outro. Pero bueno, foi divertida a reacción. Nada, en 10 días ou menos eu xa estaba tocando en Cenzar. Aínda non se correra a voz, pero eu xa estaba en Cenzar. E cando si a cousa empezou a ser máis coñecida, aí cando empezaron as primeiras reaccións, pois de xente que se alegrou moito, xente que non era tan amiga miña, tampouco enemiga, pero xente coñecida, que me coñecía do bar, que me dicía, escoitei isto, pero non sei se será, non sei se coñas, o sea, ese tipo de reacción, pero como que te vas quedar ti, ou como que ese tipo de reaccións. Hombre, sí que era extraño verme aí no medio, ¿no? Pero sen eu pensar moito nesas reaccións, ao final foron o xerme do que finalmente acabou sendo Músicas Galegas Ilustradas, ou unha das partes de Músicas Galegas Ilustradas, non? E porque unha muller choca tanto nun grupo tan veterano de rock, e máis tocando baixo. A mí xa me pasaban cousas antes, como por exemplo, cando estaba noutro grupo que non éramos coñecidos, os técnicos de son me poñían sempre o micro, pensando que eu era cantante. Entón, pois ese tipo de cousas, que ao final son estereotipos sobre as mulleres, pois non molestaban, pero iban quedando aí, non? Esto me ha muller que por las noites te vaya comido sobre este monte viven toma lobos. Laura, muller guerreira, como Rosalía de Castro, muller guerreira. Ainda estaba traballando no Orellas cando Paco me propuxo ilustrar o seu primeiro libro, libro CD en proxecto en solitario, que é Pacolas. El tiña ese proxecto na cabeza, quería facer un libro, a ver como funcionaba, non o tiña moi claro, porque, bueno, como todos os proxectos cando son novos, eu, como sempre, ca miña positividade efusiva, lle dixen que non era ilustradora, que non me vía capaz, pero ao final, pois o fixen. Ese foi o primeiro contacto serio que tiven ca ilustración. No momento de verme eu un pouco útil tocando baixo nun grupo como a Cenzar, o bajón xa desaparecera. Non por completo, porque eu sempre me formei en Belas Artes e sempre tiña eso aí. Quero dicir, non dixen xa teño a profesión da miña vida, non o vía como unha profesión, pero bueno, podía facer algo que me gustaba, non? De feito, o baixo tiña xa aparcado dende hai moito tempo, xa, madre mía. Cando me preparaba os temas para probar, collín o baixo despois de moitos meses en tocar. Entón, pois, bueno, era un pouco extraño todo. Entón, pois, bueno, esa foi o meu primeiro contacto ca ilustración. Traballo cando empeza a compartirse moito ou moito máis foi cando fixen Músicas Galegas Ilustradas. Eu non o fixen como outra vez, pois con moitas pretensións, simplemente porque eu consideraba que necesitaba dar a coñecer compañeiras músicas actuais, pois precisamente porque non chegamos ao 10% moitas veces nos festivais galegos. Entón simplemente era pois para demostrar, pois existe tal, existe cual. Todas as semanas publicaba unha música en Facebook, despois fixen Instagram, despois apareceu a página web. Que pasa que claro, na primeira ilustración pois tampouco houbo grande repercusión, non? Pero unha vez que xa levaba un mes, 2 meses, 3 meses facendo o mesmo e sacando ilustracións,
pois íbame chegando mensaxes sobre o interesante que era o proxecto, sobre que coñecía novas músicas gracias ao proxecto. Empezou, claro, as mismas músicas tamén se compartían elas a súa ilustración, empezou tamén a outras mensaxes de a ver se coñeces a fulanita ou a ver se coñeces tal grupo, entón pois íbase sumando xente ao proxecto. Foi aí cando o meu traballo empezou a ser máis coñecido. O sea, realmente sí, foi unha das cousas que lle deu como máis empuxón ao meu traballo, non só de músicas galegas, senón de todo, non? Se non me coñecían a mí, coñecían a músicas galegas ilustradas. Entón, pois, foi un proxecto moi importante que fixe, bueno, e que sigue todavía. No primeiro ano de vida de músicas galegas acabei nominada aos premios Martín Kodax como finalista na categoría de medio de comunicación e difusión musical. O que pasa que non o gañei ata 2020, a la tercera. E nada, aí estou traballando ca meloma na miña casa e con un montón de litros de viño guardados. E bueno, pouco a pouco foi evolucionando a cousa, decidín facer un libro que se chama Música, Ferreñas e Rock and Roll, e que bueno, quería facer ese libro para xuntar unha serie de anécdotas sobre músicas que fixeron música no pasado, aínda que algunhas siguen no presente, pero sobre todo que pasou no pasado e que posibles referentes podo ter ou pode ter a xente actualmente, non? Claro, a primeira historia que coñecín foi a de Xosefa, que é a muller que está no logo ilustrada. Ninguén me contara todas as súas peripecias cos bravús, con Manu Chao, bueno, que foi moi guai todo o que fixo. Claro que non inventou a regueifa nin tocar a pandeireta, pero foi unha historia que para min foi moi guai, non? Pero e esta señora? Ese tipo, o sea, eu buscaba ese tipo de historias, non ser a primeira porque non todas son as primeiras en facer algo, non? Entón, empecé a recopilar historias, bueno, que no pasado foron moi chamativas. E nada, ao final saiu ese libro con 31 capítulos. Faltan nomes, pero eu empeñeime en que todas elas tiñan que saber que saían aí e que iban revisar o seu texto, o sea que non conseguín contactar con todas as que eu quería, pero bueno, o mellor queda para un segundo libro. Si, libros, o sea, Ferreñas 2, haberá, porque teño moitas historias que me gustaría falar, e que, claro, nin había espacio no libro, nin tiña tempo máis para seguir, porque isto é unha investigación que non para. Hai moitas mulleres ilustradoras. A ilustración sí que está algo máis normalizada en tema de xénero que outras cousas. De feito, moitas das miñas referentes son mulleres, como por exemplo Maru Godás. Eu sempre digo que a miña carreira de ilustradora repito, moi curtiña, porque hai moi pouquiño que empecé a especializarme nesto. Sempre foi da manca música, de casualidade, aínda que non me formei como música, pero foi todo moi de casualidade porque o meu primeiro proxecto xa era un libro disco infantil de rock, que era o de Pacolas, e a partir de aí, pois xa non lembro, foron portadas para CDs,
algunha cartelería que facía para Cenzar. E bueno, foise liando a cousa. Despois foi cando fixe Músicas Galegas Ilustradas no 2017. Eso foi un proxecto personal que non o tiña pensado como traballo ni nada. Que eu tampouco fago diferencia moitas veces entre traballo e hobby, que é unha cousa que nos pasa a moitos creativos, a moitos músicos, a moita xente, non? En que, bueno, acabo o meu traballo, eu sigo debuxando outras cousas para min, pero sigo facendo o mesmo, pero sen ter que cobralo despois, non sei se me explico. O sea, para min non hai moita diferencia entre os hobbies e o traballo. Quero dicir que non é acabar nunha oficina e poñerte a pintar ou poñerte a tocar a guitarra, acabo o meu traballo, que ten que ver co debuxo, ca ilustración, e sigo, cando nos meus tempos libres, pois escapo a debuxar pola rúa. O sea, sigo debuxando, non paro nunca. O dos cadernos era unha cousa que empecéi, pois igual en terceiro de carreira, cando fora de viaxe a Florencia a ver a un amigo. Empecéi a facer 4 cousas sen máis interés. O que pasa que despois sí que me foi gustando máis. Non sei moi ben porque me piquei tanto co tema do urban sketching e co tema dos cadernos. Eu creo que era un pouco tamén como cando empecé a salir dese baixón. Empecé a facer ese tipo de exercicios, debuxando tomando un café no Gallás ou esperando o autobús. Bueno, o caderno non deixa de ser un diario gráfico, aparte de que tamén funciona como un gimnasio de debuxo, non? O sea, canto máis debuxas, máis soltura tes para o traballo e para o non traballo. Entón era unha obsesión constante, pero todos os días facía debuxos de o que fora, de concertos pola noite, de ir a buscar o pan e ver un edificio en Ordes que nunca pois, me fixara, ou nunha, o que sei, unha ventana con un montón de macetas, calquera cousa. Entón, sí, teño moitos cadernos, e eso facía un pouco tamén para non estar tanto diante do ordenador, porque xa empezaba a ter moitos traballos en digital, entón, bueno, pois para lembrarme de que hai papel e lápiz e todo ese tipo de cousas, e acuarelas. Ao final tamén acabei facendo traballos como Urban Sketcher, acabei gañando o Premio Compostela Ilustrada no 2018. No que aparecían aí xente de toda España e que erades unha morea, contame un pouco a experiencia esa. Sí, a ver, eu Compostela Ilustrada pois me apuntei dende que empezou, que a ver, tampouco levan tantísimos anos, pero era moi interesante, porque o que facías era apuntarte cun ilustrador ou urban sketcher recoñecido e ibas un día ou unha mañá a debuxar con el. Entón vías como debuxaba en directo, como era a súa visión da ilustración, como a usaba despois. Había uns que usaban pois, porque sí, o sea, despois dedicábanse a outra cousa. De feito, o urban sketching é moi típico de arquitectos. O urban sketching o que me axudou é a soltar a man e a intentar pasalo mellor debuxando, porque eu tiña unha formación moi clásica, facía retratos, intentaba facelo pois sempre o máis realista posible. Co urban sketching vin que non facía falta
ser tan perfeccionista, tan realista, para poder comunicar máis. Eu creo que é un pouco a diferencia da ilustración co debuxo que eu facía, non? Que é un pouco máis, pois se teño que facer un brazo o triple de longo, pois faise, porque é máis divertido e é máis expresivo. Eu creo que esa palabra é expresivo. Entón, claro, con xente como Maru Godás, ou como Santi Sallés, ou como Teresa Saumel, pois todo ese tipo de xente, pois, claro, con esa xente vía que non facía falta facer unha perspectiva perfecta para debuxar unha rúa. Por exemplo, eu teño na cabeza agora unhas ilustracións de Maru, que é unha plaza como se debuxara un neno, un círculo e os edificios así aplastados contra o chan, pero estáche contando como é a plaza, escribe por encima, o sea, ese tipo de cousas. Entón o Urban Sketching me axudou a soltar un pouco a man e a que me gustara experimentar con cousas, con materiais, con trazos e con ese tipo de cousas. Eu creo que eso tamén foi un exercicio moi bo para o meu traballo digital e tamén, bueno, máis os meus encargos profesionais e os non profesionais tamén. Eso é o que o Urban Sketching para mí unha cousa que me gusta moito, que teño que volver a recuperar porque hubo aí un parón, foi durante o proceso de Ferreñas e Rock and Roll, que deixei de debuxar porque non tiña tempo. Coronavirus é complicado para os músicos, pero máis para os músicos que se dediquen a eso. Eso sí que son os grandes fastidiados nesta pandemia, porque nós, bueno, se non tocamos, a ver, nos gusta moito, pero pues nos fastidiamos. Pero a xente que se dedica a eso o está pasando bastante mal. Eu como ilustradora podo facer moito traballo en casa e non me podo queixar, pero bueno, a xente que viva do espectáculo en directo é a que o está pasando peor, por non falar das salas, bueno, en fin. Bueno, eu sempre recomendo a xente que colla un caderno e que dibuxe, aínda que diga que non sabe debuxar, porque realmente non fai falta ser debuxante para debuxar, igual que non fai falta ser escritor para escribir. E aínda que non... De feito, o debuxo, sobre todo en caderno, en papel, e o aire libre, é moi similar á meditación, porque estás pensando únicamente no que estás vendo, non estás pensando noutra cousa. Entón é unha cousa que sempre animo. Bueno, sempre animo a que a xente aprenda a tocar un instrumento, que aprenda a debuxar, que aprenda a bailar, eu que sei, que aprenda novas cousas e que non se estanque no bucle de traballo que non me gusta, redes sociais, sábado pola mañán ir ao supermercado, gastar plástico e cartos, o sábado pola tarde ir ao centro comercial a mercar cousas que realmente non nos fan tanta falta. É un pouco centrarse na parte creativa de cada un. É o que, bueno, é a miña recomendación personal. É o que sei, a cociñar outro tipo de platos que antes non cociñaba. Eu, por exemplo, pois non ten que ver co que estaba falando antes, pero nunca me gustou a cociña e dende hai uns meses, bastantes meses, deixei de comer carne e a miña creatividade na cociña pois creceu un montón e agora o paso super ben cociñando. Aprender a vivir, pero vivir para un mesmo, sen facer danos demais. E eso, ser o máis feliz que se poda, porque ao final... Bueno,